Eu son galego falante de toda a miña vida. De toda a miña vida. Estou seguro que unha gran maioría destos diputados do Partido Popular son galego falantes e teñen o galego como a súa lingua materna. E eu creo que vostedes creen que aquí hai galegos de primeira e de segunda desde o seu punto de vista. Vostedes son de primeira e o resto nos temos que pedir perdón ou por ser do Partido Popular ou por falar en galego. Porque realmente Silencio, por favor. Perdón, señor Jorquera, creo que vostede non está intervindo nesta pregunta. Si quere vostede intervir... Señor Jorquera, está intervindo o conselleiro. Respete o turno do conselleiro. Señor conselleiro, continúe. Bueno, eu mesmo respeto que me solicitaba a portavoz do Bloque Nacionalista, tamén lle pido a vostedes, cando este falando un membro do goberno, pois que tamén non interrumpan. Tamén lle pido o mesmo respeto, que creo que tampouco é moi difícil. E en todo caso tamén nos alegramos, señora Pontón, que vostede recurra ao Estatuto de Autonomía. Este Partido Popular o coñece moi ben, porque votou a favor. Este partido coñece moi ben o Estatuto de Autonomía porque votou a favor e outros non poden dicir o mesmo e na caola recurran a ele. En todo caso, nós estamos falando dunha administración e unha administración non debe ser xuíz e parte. E eu creo que na señora Pontón que na primeira intervención lle demos unha resposta técnica e rigurosa. E houbo unha resposta bastante áxil na acción administrativa. Ora, se vostede dá como verídica unha parte e non dá a outra, obviamente, nós non somos nin xuíces para ter que investigar. Co cual, realmente, señora Pontón, eu aí creo que vostede está dando razón a unha parte e non a outra. Nós abrimos un expediente, o que se debe abrir, o correspondente expediente administrativo. Atendemos a queixa presentada. Solicitamos e recibimos información. E entendemos que a situación foi aclarada por as propias partes. Que é o que temos que facer nós? Nós o que temos que facer, como dixen ao principio, é velar porque ningunha persona sexa discriminada ou sufra vulneración por usar unha lingua ou outra. E tamén entendemos que a defensa da lingua propia, que obviamente cada un ten a súa forma de facelo e cada un comparte unha forma diferente de facelo, debe facerse a través da acción en positivo. De nada vale, entendemos que de nada vale xerar pois un debate político, social e negativo que máis que beneficiar perxudica ao galego. E, por suposto, esta rapaza, como calquera outra persona, que se vexa vulnerada nos seus direitos por estas cuestións, o que ten que facer é defender os seus direitos. Agora, hai os marcos legales establecidos e non debemos dar veracidade a unha cuestión ou a outra. E eu sempre digo, señora Pontón, que é hora de que empecemos a falar en positivo do galego e que debemos traballar no que nos une e non no que nos separa. Moitas grazas.